Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio, na televisión municipal de Cerceda nesta xornada de hoxe, que é, lembren, martes 17 do mes de marzo. A piques a adentrar na primavera, imos a falarlles da solicitude de renovación ou nova plaza da Escola Infantil. Xa abriu o plazo. Falaremos tamén de unha actuación que haberá a fin de semana que ven, esta non, senón a última deste mes, que é a actuación de Xavier Díaz e Aduceiras de Salitre. Deso falaremos e tamén de unha xornada sobre novas oportunidades laborais a través da Activa Verde que haberá este luns, e tamén da inscripción para o partido de baloncesto, que aínda están a tempo a inscribirse, e falaremos da renovación da cuberta do Colexio Cruce que vai a comenzar xa a partir do próximo mes. Falaremos de orientación e asesoramento ao que poden acceder no centro de día para, en este caso, cuidado de persoas maiores, e falaremos de unha exposición que poden ver sobre a Vía Verde, outra sobre arte gráfica e un curso de socorrista de xeito intensivo que poden sacar na Semana Santa en Cerceda. Falaremos de doazón de sangue. O luns que ven se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda, e en canto tempo para mañán xa teremos alternancia de nubes e claros con posibilidade de precipitacións debido á entrada dunha nova fronte. Como decíamos ao principio, falamos da solicitude de renovación ou nova plaza da Escola Infantil. Dende o pasado domingo ata o 15 de abril, é dicir, aínda ata o 15 de abril, está aberto o plazo de solicitude de renovación e de nova plaza para a Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda, para o vindeiro curso escolar 2026-2027. A documentación que se precisa poden axuntala xunto co modelo de solicitude a que se acompaña, en este caso, na documentación que poden acadar. Esta documentación precisa poden acadala na sede electrónica da páxina web do Concello, www.cerceda.org, ou poden acadala no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou na terceira planta nas oficinas de servicios sociais. Pois ben, a documentación precisa que se debe de axuntar xunto co modelo de solicitude poden acadala aí. Esta documentación debe ser presentada na sede electrónica do Concello ou presencialmente no rexistro xeral na planta baixa da Casa Consistorial, en horario de mañán, de 9 a 2 de luns a venres. Si queren ter máis información, poden acudir directamente ao Departamento de Servicios Sociais. Como decíamos, está na terceira planta da Casa do Concello, e poden, si queren, pedir cita no 981 68 60 68. Cambiamos de tema, falamos da actuación de Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre. Será o sábado 28 deste mes de marzo ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Para inscribirse é gratuito, pero teñen que anotarse porque evidentemente se pode sobrepasar o aforo. Hai que anotarse a través de un formulario que atoparán na páxina web do Concello de Cerceda ou nas súas redes sociais. Falamos das invitacións, da entrada, que é gratuita, para ver a Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre o sábado 28 de marzo ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Mais temas, agora falámosles de unhas xornadas que haberán este vindeiro luns día 23 sobre novas oportunidades laborais a través do programa Activa Verde. O próximo luns que ven, día 23, ás 10 da mañán e ata as 12 do mediodía, no Viveiro de Empresas no Acevedo, en Cerceda, terán lugar unhas xornadas chamadas Conectando Persoas, Empresas e Emprego a través do programa Activa Verde. O obxectivo é achegar as persoas que buscan emprego directamente coas empresas. Na xornada se dará a coñecer os perfís que demandan as empresas e que valoran como diálogo aberto entre empresa e profesional. Son unhas xornadas gratuitas e poden participar persoas en búsqueda de emprego que pretendan mellorar a súa empregabilidade ou xóvenes en proceso de incorporación ao mercado laboral.
A xornada comenzará ás 10 da mañán coa recepción por parte das autoridades, logo intervencións das empresas participantes, haberá un diálogo entre todos e preguntas tamén cun remate final con café e networking. A inscripción é gratuita e as plazas son limitadas. Teñen que inscribirse no teléfono 623 785 039 623 785 039 ou se queren tamén a través do teléfono do Concello 981 68 50 01 e que lle pasen directamente ca oficina de Belén Viqueira. Está organizado pola Confederación de Empresarios da Coruña coa colaboración das empresas Aser, Cerceda Sol, Leima, Malasa ou Sogama e colabora o Concello de Cerceda. Están a tempo aqueles que queiran ir a ver un partido de baloncesto do Leima Coruña. O partido de baloncesto abriu unha nova inscripción para o sábado día 11 do vindeiro mes de abril. O Concello, en colaboración co equipo Básquet Coruña, volve a invitar a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Obradoiro de Santiago. Ambos están na segunda categoría do baloncesto nacional e están xogando por recuperar voltar á Liga ACB. O Básquet Coruña vai primeiro e o Obradoiro de Santiago vai segundo. O partido será ese sábado día 11 de abril ás 7 da tarde no Coliseum da Coruña. A inscripción está aberta, pero lembren que as plazas son limitadas. É gratuito. Poden inscribirse nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org ou tamén nas súas redes sociais. E se teñen algunha dúbida poden chamar o teléfono do Concello 981 68 5001. Pois se o Colexio Cruce de Cerceda está celebrando o seu 50 aniversario, o mes que ven vai a ter obras, porque dende a Consellería de Educación confirmaron que van a comenzar as obras de renovación da cuberta do centro escolar na primeira quincena xa do vindeiro mes de abril, é dicir, xa en apenas 2 semanas. Unha actuación na que se invirte en casi que €500,000. A empresa Construcciones Iglesias Mera é a empresa que se encargará do cambio da cuberta do Colexio do Cruce de Cerceda, como decíamos, por casi €500,000. En este caso, o que é a obra en sí, lembren que se trata de cambiar toda a cuberta, aínda que parte xa foi renovada cando fora o temporal, pero agora quedan pendentes 2.135 metros cadrados. O obxectivo de intervención é a de cambiar esa cuberta que aínda queda. O igual que se fixo coas partes anteriores, se van a emplear panel sándwich que terá unha subestrutura metálica de pórticos e correas apoiadas e ademais tamén en este caso se van a colocar canalóns e baixantes novos. Agora falamos de outro tema, imos a falarlles de orientación e asesoramento no centro de día, porque o Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda organiza un proxecto comunitario de orientación e asesoramento, está dirixido a familiares de persoas maiores dependentes. Este proxecto comunitario ofrece orientación, asesoramento e apoio psicosocial a familiares de persoas maiores dependentes para mellorar a súa calidade de vida e facilitar o coidado no fogar. Incluye información sobre recursos, formación en coidados, acompañamento emocional e xestión de axudas para reducir a sobrecarga do coidador. Se basa en saber, escoitar, apoiar e acompañar. Teñen que pedir cita previa no 981 68 52 09. Como vimos informando, hai unha exposición que poden ver na Vía Verde, en concreto no albergue da estación de Cerceda en Queixas. Alí poden ver unha exposición sobre a Vía Verde nos accesos da estación na parroquia de Queixas. Unha exposición que repasa en detalle as rutas da Vía Verde, que chamada Compostela Tambre Lengüelle, posta en marcha pola Diputación da Coruña, unha mostra expositiva que quere achegar e promover a vía máis longa de Galicia, composta por diferentes paneis informativos que se poden ver ali mismo. A Asociación de Concellos da Vía Verde, Compostela Tambre Lengüelle, impulsa este proxecto expositivo para mostrar unha nova identidade gráfica, para ver as aperturas de perfis oficiais en redes sociais e tamén en Wikiloc, que son outras das actuacións levadas a cabo co obxectivo de promover e difundir esta vía.
decir que en este caso o que se pretende, o que actualmente comunica os concellos de Oroso, Ordes, Tordolla e Cerceda, van a continuar en obras xa hasta ata Santiago, pero tamén preténdese que chegue a Laracha ou incluso a Culleredo. Agora sigue o curso do río Lengüelle e recuperan eses 26 kilómetros das antiguas vías de ferrocarril. É unha opción inmellorable para aqueles interesados no ocio, no senderismo e no turismo da natureza. Hai outra exposición que está e se pode ver ata este próximo día 19, hasta este próximo xoves. Aí se rematará unha exposición sobre arte gráfica, exposición donde amosan a mostra 19º Premio Internacional de Arte Gráfico Jesús Núñez, un premio patrocinado dende a Diputación da Coruña. Pode verse ata de 3 da tarde a 8, en este caso na Biblioteca Municipal de Cerceda. E recordamos que se poden anotar aqueles que queiran realizar un curso de socorrista para obter o título profesional. A Mancomunidade de Ordes e a Federación Galega de Salvamento organizan en Cerceda un curso intensivo de socorrista. Vai a ser na Semana Santa. O límite de 20 plazas que acadarán a certificación oficial recoñecida pola Xunta de Galicia e a inscripción no Rexistro Profesional de Socorristas. Para inscribirse hai que ter como mínimo 18 anos, ter a ESO e pasar as probas previas que serán este venres, día 20 de marzo. O prezo para os empadroados en algún concello da Mancomunidade é de 150 euros. Aqueles non empadroados terán que pagar 650 euros. O último día para inscribirse será na xornada de hoxe martes. Hoxe é o último día para poder inscribirse. Poden facelo a través do teléfono 981 97 71 20 ou a través do correo electrónico fesga@gmail.com. O curso vai a comenzar o venres 27 de marzo. Tamén lles recordamos que a semana que ven poden doar sangue, poden realizar ese acto altruista, ese acto de solidaridade e que no noso concello, despois de moitos anos, sigue sendo un dos concellos da zona con máis alto índice de doazón en proporción. O próximo luns, que ven, día 23, pola tarde, dende as 4 ata as 9, se pode doar sangue no campo da Feira de Cerceda. Estará o Tocar Blanco Doados, que se encarga de recoller esa sangue para despois levala aos hospitais. Lembren, próximo luns 23, de 4 da tarde a 9 da noite se pode doar sangue no campo da Feira de Cerceda. Mañán mércores vamos a quedar nunha situación intermedia entre a borrasca Terese, centrada oeste de Lisboa, e as altas presións sobre o continente europeo, xerando circulación do sureste. Por lo tanto, mañán agardamos unha xornada con nubes medias e altas, con chubascos que poden ser máis probables canto máis oeste, canto máis preto do mar. Sobre todo serán máis probables na primeira mitad do día, logo pola tarde xa remitirían. Poderían ser localmente trebuentos e as temperaturas mínimas van a experimentar un moderado ascenso, mentras que as máximas van a descender. O vento vai a soplar do suroeste frouxo, que pode ser moderado no litoral e nas zonas altas. Co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.